Sí. Bueno, pois a moción que presentamos nós é para que se investigue a titularidade dos terrenos da antigua eira do 4 horas, que é esta eira que se atopa detrás do Capri, no callejón que vai da calle principal. Bueno, máis ou menos todos nos situamos en cal é o sitio. O problema que nos transmiten os veciños da zona é que se está utilizando para como aparcadoiro de vehículos, pero sobre todo queixanse do lixo que se xunta nesa eira. Carece de limpeza, está nunha situación deplorable. Observamos que esa parcela no catastro aparece como de uso público, aparece como se fora unha calle. Igualmente no plan, se non recordo mal, tamén está así. A realidade é que probablemente, ou polo menos no seu orixe, esa fora unha parcela de titularidade privada. O problema é que non se sabe quenes son os titulares. Se coñecéramos quenes son os titulares, poderíase exixir que tuveran nunha situación decente, unhas condicións dignas, non? Pero realmente parece que non consta quenes son eses titulares. O que estamos pedindo é que se investigue a titularidade desta parcela. Hai un procedimento que non vamos, que o secretario coñece sobradamente, cal é o procedimento que se ten que seguir para facer esta investigación xurídica da titularidade dos terrenos con anuncios, etcétera, e se os propietarios nese momento, si poden acreditar que son propietarios e queren o facer, porque ese é outro tema, e querense presentar e dicirlo ao Concello e acreditar esa propiedade, pois habría que reconocerlle o dereito, pero tamén exixirlle que o teñan nas condicións adecuadas. E se non for así, o Concello xa podría adoptar as medidas que considere oportunas, que desde o noso punto de vista é un sitio moi aproveitable para facer unha pequena praza ou darlle un uso público, xa digo, digno para o sitio no que se atopa. Esta é a moción que traemos. Aproveitamos para recordar o tema de Pena Cobertoira, porque no mes de xuño do ano 2020 trouxose, me parece que era unha moción do BNG a pleno o tema de Pena Cobertoira, e o que se acordou nese pleno foi investigar a titularidade dos terrenos. Preguntamos outro día na comisión como estaba o tema de investigación desa titularidade, e pola concelleira de Medio Rural informóusenos de que se está facendo a clasificación por parte dos veciños de Saga, que se estaba facendo a clasificación como monte comunal deses terrenos. Ben, penso que esa é a mellor forma. Efectivamente, é así, estáse facendo, e inda que non se faga a investigación desde o Concello, pois desde logo así poderíamos solucionar o problema e saber cal é a titularidade. O que esperamos é que se leve a cabo o antes posible. Entendo ademais que neste momento facer un expediente de investigación cando están eses terrenos facéndose unha clasificación dun monte comunal, pois non conduciría moito. Vale, nada máis na primeira intervención. Ben, bueno, pois é importante, non? Ter os terreos, o inventario municipal actualizado, que tamén é algo que piden os técnicos continuamente. Pero non, o Concello Carballiño non ten o inventario municipal, e entón, bueno, a ver se un día destos comezamos a facelo, porque repito, xa levan tempo, non? E penso que é moi importante. Estamos totalmente de acordo con que se investigue pois a titularidade dos terreos de Tomás María Mosquera, porque ademais é unha zona céntrica que ou ben os propietarios se fan cargo do terreo ou o Concello, se é do Concello, pois do Concello, ademais que según nos comentaban os técnicos na comisión é unha fórmula moi fácil, o sea, está perfectamente regulado e oiga, ten propietario, fágase cargo, non o ten, tense que facer cargo o Concello. Aproveitando que facemos referencia á Pena Cobertoira,
non sei si hai, si non hai, si hai documentación, si non a hai, si demais, digo, para que aquelo cada vez este máis abandonado. Porque o outro día pola rúa facíanme unha pregunta e a verdade é que non souben respostar. Vostedes en pleno dixeronme moitas veces que a Penacobertoira había que abandonala polos conflictos da titularidade, que non sei ben quen denunciou, nin cando, nin como, porque non hai nada que sea así, ese abandono, e que non se podían invertir máis cartos. De feito, na moción votaron en contra porque eu dixen que quería que os puntos se votaban todos. Fixeron a seguinte pregunta: mira, e logo en Penacobertoira hai que abandonala, non se pode facer nada e non se poden invertir cartos porque a titularidade non é do Concello. A fábrica do papel, penso que vostede dixo no pleno anterior que por fin era titularidade do Concello. Sabe vostede moito mellor que a min canto se leva invertido na fábrica do papel, e a ver se se abre e perfecto a inversión. Pero por que non funciona Penacobertoira ca necesidade de instalacións deportivas que ten este Concello? Temos todos claro que por desidia do equipo de goberno, porque se abandonouse, destrozouse todo e tristemente temos que soportar que vostedes digan que non, que iso ten que estar así, que non hai nada que facer, cando temos deportistas e mocidade e xente que lle gustaría poder utilizalas en condicións, porque cuidado que se están utilizando igualmente. Entón, vostede dixo en xuño do ano pasado, non fai 6 meses, xa no ano pasado, que bueno, que convidaría a voceira do Bloque a acompañalo para falar cos veciños e cas veciñas. E os veciños e as veciñas non están en contra de que Penacobertoira se poña en valor, para nada, para nada. Entón, bueno, sería interesante que remataran co procedimento administrativo e a ver se así o poñen en funcionamento, porque tamén teñen a opción de decirnos da igual de quen sexa que non vamos a facer nada ali. Sería tamén interesante que yo dixeran pois a todas aquelas veciñas e veciños que queren facer uso da instalación. Neste primeiro turno nada máis, gracias. Bueno, gracias. Nos vamos distinguir en esta proposta do Partido Popular, que por suposto vamos a votar a favor das dúas, pero vamos a distinguir dúas partes. Unha, eu creo que podo aportar, por unha situación personal obvia, datos sobre o tema da eira do Catrolas. A eira do Catrolas era unha eira de mallar. Era a eira, ilo témpore, donde os veciños de toda a zona que collía a avenida. Hai que recordar que en este Concello, fai 40 anos, na avenida non había unha sola casa. Non había unha sola casa. Fai 40. Bueno, 50. A verdade que o tempo pasa máis do que parece. Faloche do ano 60. Ano 50-60, prácticamente, moitos de nós, hai fotos por aí que recordan que aquilo todo era leiras. Eu tuve a oportunidade, aquilo foi unha cousa que durante a época que eu estuve de alcalde, de intentar facer algo ali. E, en canto intentei a investigar, descubrín o seguinte que creo que nos pode aportar a nós, son familias que viven aí. Os titulares da eira de Catrolas eran un número entre 20 e 22 persoas que usaban a eira para mallar ou para usos que eles consideraran oportunas, e donde a cabeza visible, faloche de fai 15 anos máis, era a familia Fariñas, donde a casa originaria dos vellos dos Fariñas, que fora secretario municipal unha vida toda, pois do Hipólito, da Jesús, do Amadeu, bueno, pois aquela casa eran titulares de, bueno, estou falando do Amadeu, evidentemente, vamos, non caía. Bien, ahora caí. Vale. Entonces, que sei eu? A min, Hipólito, para descanse, me enseñou un documento donde había unha titularidade, non recordo nombres, pero que debe estar por aí, seguramente a familia Fariñas o teña na súa propiedade, que eran
os propietarios, entre comillas, eles dicían os titulares, eu creo que eran máis, bueno, os responsables, como fose. En todo caso, eu o que quero aproveitar é para dicir, estou seguro de que aquele uso comunitario que tiñan para aproveitar a leira, pois que sería un determinado tipo de propiedade, eu propondría falar que a familia, bueno, estando ti aquí, fala con esas familias, tanto con eles como con do lado, fala con eles e buscar un acordo do tipo que sexa. Probablemente, o que falamos sempre, a mellor máis fácil é unha expropiación pactada con un precio determinado, bueno, o sistema que legalmente procede tal. Pero eu, e así o manifestamos desde Espacio Común na nosa campaña electoral, eu propondríamos ir un pouco máis alá, e que era o entorno, o sea, os colindantes da Eira do Catrolas, que eu sepa, os 3 colindantes mayoritarios están en venta. O bodegón está en venta. A casa da Visinia, chamolle que era o nombre da titular, a casa da Visinia veu 50 veces ofrecerlle o Concello. E hai unha casa ao lado, que non recordo quen é, que vexo que Castro Vanga tamén ten en venta. Evaluar a posibilidade de adquisición da propiedade en conxunto dotaría a zona do fondo da calle principal, dotaría dun terreo donde nós, aí están os folletos de campaña, donde nós propoñíamos facer un parque infantil, unha dotación, e ali sale un número importante de metros. Nin quero pensar que se pudese chegar a un acordo con determinadas familias que teñen o fondo de edificación. Me refiero, ali hai unha nave que, bueno, non quero entrar, unha nave que está fora probablemente da ordenación, pero ainda hai uns fondos de edificación bastante grandes que non son aproveitables urbanísticamente e que podían dar un sentido. En definitiva, nos votamos a favor de que isto se faga, eu creo que non será de determinada complexidade, pero pediríamos levantar o listón un poquinho máis, explorar a posibilidade de facer ali unha cousa ao xeito. Pena Cobertoira. Pena Cobertoira para min é unha das grandes dudas de que está pasando en Pena Cobertoira. Non contentín moi ben desde que nos marchamos. A ver, Pena Cobertoira, que os veciños... Pena Cobertoira está exactamente igual a súa titularidade co Instituto Chamoso Lamas, que era Monte Comunal de Meseo. Exactamente igual co Instituto de Señorín, que era comunal de Señorín. Exactamente igual co pabellón de arriba, que era comunal de Beira. Exactamente igual que a maioría das propiedades que temos aí. Donde ven a leyenda negra de Pena Cobertoira? Nunca fun capaz de entender. Por que se construye aquilo en Pena Cobertoira? De noite escondidas e sin que nos vexe nada? Non. Se construye cun acordo co colectivo veciñal, que eles encantados, unha proposta en paz descanse de Roberto Viñal, que era o que nos propuxo aquelo. E como se construye? Modelo actual, non hai expediente? Non, se construye con financiación do Consello Superior de Deportes, a saber, o organismo de ente nacional que ten secretario, que ten interventor e que controla a inversión. E o fondo do Concello de Carballiño, que por aquel entonces ten secretario, ten interventor, e vamos construindo unha cousa que, bueno, recordemos un detalle. Probablemente, nos próximos 50 anos, as grandes zonas deportivas que se ubiquen no Concello de Carballiño estén entre o Parque e Pena Cobertoira, porque é a única zona de crecimiento que hai aí. Por lo tanto, que pasa en Pena Cobertoira? Pois que alguén, ou todos, ou a desidia, desde fai 15 anos, decidiuse non mirar nunca máis para Pena Cobertoira. Pero non por un problema legal, porque, como dice, podemos reformar un instituto, se lle pide os papeles do Instituto de Señorín e titularidade, seguro que non os teñen. Houbera lío con aquelo, acórdame, esclavo e toda a xente, que é noso, que non é noso, ao final quedou aquilo por ali. Pero claro, Paco, o problema que temos agora é
O que non vale para Arcos, vale para Penedo Bertoira. Os de Arcos dicímoslle unha cousa, oiga, non titularicedes os terrenos comunales, e os de ali dicímoslle, axudámosvos a titularizar. Non entendo. Eu non entendo, de verdad, non entendo. Cal é a proposta? A proposta pasa, para min, e non sei, queremos máis alá de un expediente de quen é. Pois probablemente o que teñen que ter un lío gordo non é o Concello de Carballiño. E recordo ya moita xente, porque por suerte para vos, por a vosa edad, non tendes por que saber. O problema é que os veciños da Sagra, ou quen fose, e lo Témpore, venderonlle aquela propiedade a dous privados. Unha gran parte daquela propiedade, que probablemente non era vendible, ou era, eu non o sei, venderonlle a dúas familias senlleiras de Carballiño, senlleiras de época. E, por o que falábamos daquela, que chegábamos incluso a un acordo, digo aquí porque portárase moi ben e chegar a un acordo con nós, era con a familia Miras, Aurelio, chegáramos, bueno, mira, pero non nunca vai haber problema. Que pedían eles? Pedíanlle que nós mesmos actuáramos para colaborar en a ver que era de uns, que era de outros, e aí eu creo que, se non me acordo mal, con todos os problemas do que podemos equivocarnos, eran a familia Campos Sobrino e a familia Miras Portugal. Miras. Bueno, non sei se había máis, pero daquela inicialmente era así. Era Manolo solo, Manolo? recordo, Manolo Campos. Manolo Campos, bueno, os Campos, sí, bueno, probablemente sí. Sí, no, digo, non eran os irmãos tamén. Era o farmacéutico, non? O farmacéutico. O farmacéutico, bueno, Campos Sobrino. Sí, pero digo, non todos os irmãos. No, era Campos. Acabo así, bueno, pero, a ver, se isto vale para desatascar un lío que leva aquí 20 anos, entonces, que temos que falar? Pois falar con todos. Pero falar con todos, estou por asegurar ahora mesmo que, mira, os máis interesados en que Penaco Bertoira pite e vaya como un tiro son, por este orden, os propietarios privados que están ali por si acaso. Segundo, a xente de Sagra, porque lle toca a lotería, a todos. Terceiro, o Concello de Carballiño, porque vai aí. Por lo tanto, remato, Paco, con unha cousa. Por que non se lle mete o dente a Penaco Bertoira? Porque non quere, non. É porque alguén dixo deixa e tal. Entonces, espero que cando chegue a Consellería de Educación dicindo que vai arreglar a Uceira, que por certo está no Comunal de Arcos inmatriculado, lle digades, non, perdona, que temos un problema de titularidade de terreos. Non lle vades a dicir. Normal. Entonces, manteñer aquilo, tomar unha decisión política. Eu xa sei que ti non eres político. Ti. Levas aquí 25 anos, pero ti non eres político. O sea, aquí a clave é que alguén ten que coller o toro por os cornos e ir ali e dicirlle, señores, vamos a arreglar isto de Penaco Bertoira de unha vez. Por tanto, tendes o noso apoio, Javier, en todo. Eu creo que é unha proposta moi acaída e que pode destapar dous temas moi interesantes para Carballiño. Moitas gracias. Eu, basicamente, xa falamos na comisión. O primeiro punto, abrir o publicalo e ver de quen é. E o segundo, bueno, pois xa están os veciños inscribindo, están cos límites, están no distrito, e creo que non hai máis que dicir. É un tema deles, non é un tema do Concello, como ben dixeses ti. Sí. Ben, moi brevemente. Pachi, son os propietarios os que piden isto. Son os propietarios da eira do 4 horas os que piden o expediente de investigación. Pensa que se fai 15 anos eran 20, hoxe poden ser 40 ou poden ser 60. Aproveitamento urbanístico non o ten, valor non o ten, e eles, sendo tantos, polo menos os que se conocen, outros son descoñecidos, non teñen medio de poder solucionar eso. E son eles os que piden unha solución ao Concello. O que non tería moito sentido é que nos puxéramos a expropiarlle cando non sabemos ni siquiera cales son os propietarios. Entón, a intención da parte de quen falou comigo foi un fillo de Hipólito. E o fillo de Hipólito dice, como solucionamos isto?
Entón, esta é a forma máis sinxela de facelo, non facer un expediente de investigación. Eles non van intentar acreditar que son donos. Supoño que terían bastantes dificultades para facelo, en todo caso, pero desde logo non o van a intentar. Queren que aquilo quede, bueno, pois o mellor posible, non? Entón, desde ese punto de vista, penso que esta é a mellor maneira de facelo, non sin necesidade de recurrir a unha expropiación, etcétera, etcétera. En canto ao que propuña desde adquirir os solares, penso que un pouco ten que ver con esta moción, podía ser obxecto de outra. Habría que estudiarlo mínimamente, porque neste caso entendo que tal como está o plan urbanístico tampouco se podría destinar sin máis a plaza ou ao sitio ou a terreno dotacional, senón que exixiría o cumprimento do plan. Pero bueno, poderíase facer un pouco máis a largo plazo. En canto á cuestión de pena cobertoira, pois penso que xa que o Concello non diu os pasos desde o ano pasado para facer esta investigación, pero si o están facendo os veciños, son os que clasifican, os que ao final van ter unha resolución que lles diga si esa finca é dos veciños de Sagra ou ben é de particulares, como tamén existe a dúbida. Non habería máis problema. Unha vez que se concluya ese expediente, saberíamos como está efectivamente a situación. Espero que se iso ao final resulta que é comunal dos veciños de Sagra, o Concello de Carballiño teña a xilidade para chegar a un acordo e facer unha cesión con eles. Cal é o problema? Que se desde o Concello se fai un expediente de investigación sobre pena cobertoira, unha vez clasificado o monte, dice outra cousa, dice que imagínate que o Concello de Carballiño di que aquelo é do Concello de Carballiño e despois o acordo de clasificación di outra cousa, todo o que fixo o Concello de Carballiño non vale para nada. Vai por diante o acordo de clasificación máis que un expediente administrativo de investigación. Por lo tanto, entendo que debemos esperar a resolución do que están facendo os veciños, que ademais constanos que é así, e unha vez concluído, pois haberá que tomar as medidas oportunas. Non conozco a génesis do problema de pena cobertoira en canto á propiedade dos terrenos. O que teño entendido é que houve un acordo coa asociación de veciños, e que ese acordo non era un acordo de uso, sino un acordo de compra. É posible? Non. Entonces non podo entrar porque non o coñezo. Era un acordo condicionado a axudarlle no local, na construcción do local. E carreteras e pistas. Carreteras non era unha transacción económica doche tanto lle era. Pero reconocíase que o terreno era diles. Eles nunca negaron, nin eles. Sí, reconocíase que era diles. Claro, entendo que pode vir un problema por aí. Nunca negaron. Que pasa? Que o que pasou moitas veces aquí, que se confundiu a asociación de veciños co titular do comunal. Claro. Aí está o tema, claro. Vale. Despois falamos que Sí, no, digo que por aí pode vir a cuestión. Pois claro, non é o mismo a utilización por parte dun concello dun comunal, como falamos, do Instituto, ou do Chamos Olamas, ou do Parque Municipal, ou do cuartel da Guardia Civil, ou etcétera, que unha utilización por unha administración pública dun monte comunal en determinadas condicións. E outra cousa é que aparezca alguén, que é a asociación de veciños, que non ten nada que ver co comunal, e que faga un acordo co Concello de Carballiño dicindo que aquilo era propiedade súa porque non o era. Entón, entendo que por aí podía vir o problema. Pero bueno, non hai máis nada máis que decir. Nós votamos a favor tamén. Pero... Queda unha intervención, sí. Bueno. Sí. Sí. A mí, vale. Bueno, eu penso que a exposición do voceiro de Espazo Común foi clarísima, que foron tanto Bloque como Pachi naquel momento foron os que levaron adiante todo eso. Non houbo problema, non houbo puxos en funcionamento, funcionaba, había persoal dentro da instalación, e de repente viñeron todos os problemas. Pois non sei por que non funciona. É que o tema burocrático pareceme estupendo e estamos a favor de que se investigue e canto antes mellor e demais. Cal é o problema? Entón, bueno,
Si teñen a ben... Claro, é que isto levamos falando e pedindo e durante 7 anos, porque que Penaco Bertoira levamos pedindo, por favor, e se sobraran instalacións deportivas no Carballiño, bueno, pois ala, gastamos ali, que ademais, caramba, é unha inversión importante, é un proxecto para o Carballiño, creo que foi 1 millón de euros, e ademais temos atletas, temos deportistas, a pista, según din, técnicos que simplemente con unha inversión non demasiado grande sería unha pista homologada que se podería facer un montón de cousas. Bueno, pois vostedes deciden meter ali a quen queira ir ali e tal, e agora un deporte que está moi de moda, que me parece ben, que é o extremo este que se fai no monte, pero o monte sobra, eu penso que non fai falta ir ali a Penaco Bertoira a facer ese deporte, quero dicir, temos o Carballiño moi grande. Entón, bueno, levan 7 anos, pois a ver se en outros 7 conseguimos que Penaco Bertoira funcione. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Xa me parece que son eu o archivo do Concello, porque falando de todo isto, vamos a ver, Penaco Bertoira funcionou. Penaco Bertoira tiña personal. Sí. O personal de Penaco Bertoira quitouse de Penaco Bertoira e veu traballar ao Concello de Carballiño. Os que mantiñan o campo, incluso facían actividades, non desapareceron. Hubo unha decisión política de abandonar Penaco Bertoira. Verdad? Non yo digo nin do PP, nin do PSOE, de todos. Entón, cal é o problema de Penaco Bertoira, Paco? É que eu, porque quero ser breve, que sei que vamos moi mal de tempo. O problema é que ti conceptualmente telo confuso, que é, bueno, é un tema deles. Non. O tema deles é que arreglen a titularidade do monte. Pero Penaco Bertoira é un tema noso, porque ningún dos veciños nunca protestou ao revés. Todos estaban encantados de que aquilo estuvera ali. É máis, pedían era máis inversións. Por lo tanto, se Penaco Bertoira instalacións deportivas está abandonada en un pobo como Carballiño que non ten instalacións deportivas, Paco, é un problema do Concello. Porque non vai haber un solo veciño de Sagra, nin de Miomás, nin da Reguenga, que se ti mandas para ali dous ou as persoas a traballar, limpian aquel, ordenan, pintan, como se fixo, un momento, pos iluminación e tes un vigilante ali, están todos encantados. A xente que quere é xente. O problema é que políticamente eu non entro. É unha decisión política vosa que tendes que cargar con ela e que vos decidistes que Penaco Bertoira entre país. Outra cousa sería que nos manden ao xulgado, nos denuncien. Non. Eles seguramente bastante lío teñen con dilucidar que a familia Miras e que a familia Campos que é de quen. Eu propoño vos outra cousa, mentras tanto, para maior tranquilidade, inda que me chegaría, oiga, busquemos un acordo transitorio que estou seguro que Aurelio o firmaría. Falo de memoria e nunca falei desto con Aurelio, pero conocendo como era Aurelio con Carballiño, Aurelio e a familia Miras garantizaría que por él non hai ningún problema, acabe como acabe o tema. Eu creo que a familia Campos, que a filla, habría que falar, non habría problema, e os veciños, pois maioritariamente, porque en aquel momento a Asociación de Sagra, que era das primeiras, era prácticamente mayoritaria, estaban ali todos. E non hubo nin contestación. Digo, había unha fracción, non, todos contentos. Por tanto, Paco, si queredes, cosa que, si queredes, mentras non se resolve eso, podedes reactivar Penaco Bertoira cando que irades e podedes poñer a marcha cando que irades. Nada máis. Calla, digo que falamos xa. Empezouse a desmantelar fai 15 anos, gobernábamos nós, sacaron os váteres para arriba, bueno, empezouse e hoxe está nun estado que é imposible. Depois, por outro lado, os clubs de atletismo dignos que lle queda moi longe e que prefieren ir a correr ao parque e por aí, non é un tema, eso é unha realidade. A base non drenaba desde o primeiro ano. Sí, despois fixerades unha pista. Bueno, veña, vamos a ver. Entonces, bueno, unanimidade, non? Antes inundábase e agora van correr sin utilizala. Vamos que a seguinte. Unanimidade, non? Sí. Sí.